Bueno, teño entendido que tamén eres un pouco friki. Sí. Bueno, Porque dis que sí. A ver, Claro, ahora dime por qué. Friki porque... A ver, gustanche moitos videoxogos? Sí, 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 sí. Encantanche, de verdade? Encantanme moitísimos videoxogos. Sí. Cales, pequena. De Eu todo. son de shooters, a min gusta... Perdón, isto que vai sonar así... Mira, un pouco- mira, mira, Ai, mira. mira. Mira, ves? por favor. Mira que preparada para xogar o Call of Duty. Non me digades que isto non é... E co galgo aí, nas pernas. Sí, sí. Encántame, por favor. É que eu... fun desas... É unha das túas afeccións? A ver, sí, quero dicir, non estou todo o día xogando a consola, pero sí que é certo que dende pequeniña, cos meus irmáns, pois introducironme nese mundo. Claro. E claro, pois E gústache? gústame, sí, sí que me gusta. Bueno, pero estás- non podo, estás non lle dedico camuflada. tempo, non teño tempo nin para eso, nin para ler, non teño tempo para nada. Pero, ala, mira. Mira, ai. mira. Ai, Esa ai, é a ai. virtual, non? Esa- mira, sí. A de 3D. Mira, virtual. Esa Toma. pequerrecha. ¡Oh! Perdón, é a miña prima, pobre Naya. Pero Sigue- non lle pasou nada. segue viva? Sí, perfectamente, Vale. fala normal, todo ben. Vaite recordar ben, vaite recordar ben. Espero que non sempre. Bueno, Jova, ti sí que es a pequena, non? Sí. A pequena de 4... Son a pequena de 4 irmáns. Ben, De e tres. iso é unha ventaxa ou non? Eu non o sei. Unha Eu é o que desventaxe. coñecín e para min pois é bastante divertido. A porque, consentida? Claro, mis narices, consentida, non? O que pasa que, claro, os meus irmáns, que ti coñeces tamén, son bastante maiores que a min. Eu nacín cando eles pois eran adolescentes. Entonces, claro, a diferencia de idade é tan grande que de algún xeito tiven como 4 pais en algúns momentos e ao mesmo tempo recibín educacións super ricas en cuanto a, pois mira, videoxogos, cousas de facer cousas Escotías, máis, de exactamente, todo, de sí, todo, non as musicais, manualidades as referencias musicais. que aprenden todos eles. Ti es moi familiar, polo que vexo, Sí, Sabela. sí. Gustache a A ver, familia. somos familias grandes, a mí me gustaba moito estar na casa, sí. A ver, o teu pai, un home recoñecido Sí, pola sí. súa carreira de xinecólogo, Xinecólogo. tamén político, a tua nai, pois mira, sempre Profesora está aí, maravilla. Ai, por Dios. ao teu É lado. curioso como non te das conta das cousas que subes ata que a ves dende outro prisma, sabes? Mírame. Ai, por favor. Bueno, pois facendo bromas, que eso está moi ben, non? Sí, bueno, O encestando parvo. o oso da aceituna na boca da miña Bueno, sobrina. que vou dicir? Que vou Menudo dicir, Sabela, contenido. que vou dicir? Bueno, é a naturalidade, non? A Sí, naturalidade. Ademais, góstame ver como a túa nai pois participa, non? Mamá está en todas. En todas. Mamá, e está sin estar eu. Sí, sí. A miña nai é unha maravilla porque aparte foi, bueno, profe, toda a vida está xubilada. Decíame outro día, teño ganas, non sei se volver a traballar, porque Fíxate. teño máis cousas que facer agora. Acaba de volver de Bulgaria, está Mírala, viajando constantemente. que guapa. Guapísima, mami. É importante a referencia da tua nai. Sí, claro que sí. E cando tiveches que tomar decisións importantes na túa vida, non? Por exemplo, ese momento no que descobres que a túa vocación é ser actriz. Como lle dís a teus pais? Eu creo que había algo de que xa sabía, eso sabíase dende sempre, sabes? Non é un momento de Eles papá, sentémonos, teño que dicirvos algo. No, eso nunca existiu, porque eu estaba recreando escenas de Sí. Disney e cousas así dende pequeniña para eles, e sempre tiven moi claro que me quería dedicar a iso. E eles foron como, adelante. O sea, Sabes, fai o sea, o que... apoyaronte en todo Por momento. suposto, fai o que queiras e o que che faga feliz. E entón decidín estudiar a carreira de comunicación audiovisual, porque, bueno, tamén non quería arriscalo todo a primeira, sabes? E... Unha formación. Sí, sí, Mira, o que ter algo estábamos antes aquí. falando, non? Dos cambios radicais de vida, pero ter sempre un coñecemento. Sí, sí, tamén que, bueno, que hai moitas aporta. disciplinas dentro do audiovisual que me interesan. E, Mira, pues, aquí estamos a ver... Ai, mira. Imagino que te soa, de non? Serra, claro, Viradeira. Aí está, os teus inicios, Ai, Serra Dios. Moura.